O proxecto de coworking emprende Lab Barbanza que desenvolve o Concello de Boiro co financiamento da Deputación da Coruña e a colaboración da Asociación Boirense de Empresarios amplía o seu prazo de presentación de propostas. Os proxectos poderán presentarse ata o vindeiro 18 de setembro. O Concello decidiu ampliar o prazo coa finalidade de que máis proxectos se poidan unir á iniciativa. Na actualidade só hai 8 propostas presentadas dun máximo de 20. O que pretendemos nós é que haxa 20 empresas no proxecto. A día de hoxe tiñamos 8, entonces ampliamos o plazo de presentación de solicitudes para que o noso proxecto, que eran 20, pois se leva a cabo con esos obxectivos, non? A iniciativa, que ten como obxectivo dinamizar e apoiar o lanzamento e o crecemento de proxectos empresariais, tanto do municipio como da comarca, levaríase a cabo en varias fases. A primeira fase sería de captación, que é o que estamos facendo agora, captación de empresas. Como dixen antes, a día de hoxe temos 8, queremos chegar hasta as 20, e despois empezar xa co coworking, coa primeira fase de formación, e despois quedarían 10 empresas na fase de aceleración, aí onde xa todas as persoas participantes van ter acceso a talleres de formación de carácter teórico práctico, cada un deles diseñado para capacitar as persoas participantes de xeito intensivo, identificando dificultades, propoñendo estrategias para superalas e aportando ferramentas concretas para poñelas en práctica. O programa está destinado tanto a novas empresas como a empresas xa constituídas que buscan ampliar as súas liñas de traballo ou negocio. As bases do programa e toda a información están a disposición das persoas interesadas na web www.labbarbanza.gal ou no enderezo electrónico info@labbarbanza.gal.